Ben, bo día de novo a todos e a todas. Temos falado de forma abundante neste hemiciclo sobre as consecuencias que ten a ONCE para o noso país, para Galicia. Dende AGE, ademais, temos afirmado de forma rotunda que é tan perversa e nefasta esta norma, a súa propia aplicación, como aptitude seguidista, continuadamente sumisa deste goberno, a hora de aplicar a norma en Galicia de xeito absolutamente literal ás intencións do ministro Bert en Madrid. Esa actitude seguidista, sumisa e cómplice viuse acompañada, se cabe, por unha actitude máis grave, non? Porque, diante das críticas que sufriu este goberno pola aplicación da ONCE, no momento en que tiña que dar amosar unha faciana máis amable, frecuentemente erguía o argumento de que esta era unha lei orgánica e, polo tanto, estaba obrigado a cumprir os seus preceptos, dado que era unha lei de obrigado cumprimento. Non fixeron deste xeito mesmo que outras comunidades autónomas que interpuxeron recursos de inconstitucionalidade, 5 comunidades, nada máis e nada menos, diante desta ONCE, facendo valer e defendendo os dereitos educativos do seu povo e do seu país. Pero non só nos interpuso un recurso de inconstitucionalidade. O goberno galego tivo e ten a oportunidade, ten a posibilidade, aínda hoxe, de solicitar a convocatoria dunha comisión bilateral de cooperación que pode ser celebrada a instancia de cada unha das partes, goberno central e comunidades autónomas. Non o fixo. Non o fixo a pesar de que esta é unha posibilidade contemplada na normativa estatal e concretamente contemplada na orden de 12 de marzo de 2003 polo que se aproba e se regula o funcionamento e constitución das comisións bilaterais entre a Administración Xeral do Estado e as propias comunidades autónomas. Esa orden establece que se poderán constituir estas comisións para estudar propostas de solucións a cuestións que afectan as dúas administracións en asuntos da súa competencia. Dice, ademais, que estas comisións bilaterais poden examinar calquer asunto que afecte a ambas partes e, en particular, aquelas que teñan por obxeto evitar ou resolver, por vía extraprocesal, conflictos de competencia. Non o fixo, e parece ser que non está disposto a facelo o goberno galego. Mas si o fixo o goberno vasco, un goberno, ademais, de dereitas. O fixo convocando a súa pertinente comisión bilateral pola que chegou a acordos importantes na modificación, sobre a modificación na aplicación da ONCE no País Vasco. En apartados tan importantes como o funcionamento dos consellos escolares e mesmo tamén na aplicación en apartados tan importante como o emprego das linguas oficiais no ensino nos centros educativos do País Vasco. Mas en Galicia non temos un goberno que defenda os intereses dos galegos e das galegas. Temos un goberno que é unha especie de sucursal do goberno central que a súa vez é unha especie de sucursal da Unión Europea. Chegados a este punto, o goberno galego segue entregado frenéticamente a unha aplicación da ONCE apresurada, eivada e carente do máis mínimo criterio de organización. Mesmo se chegou a aprobar o currículum de educación primaria e publicado o 9 de setembro, unha vez que o curso escolar xa estaba iniciado. E agora, en datas recentes, causando alarma de gran parte da comunidade educativa e, dende logo, de todas as familias, dos nenos e das nenas galegas, a Consellería remitiu aos centros educativos de Galicia as instruccións para a realización das reválidas de terceiro de educación primaria. Reválidas, recordemos, que se van a pasar a 22.000 nenos e nenas galegas de 8 anos. Unhas probas sen ningún tipo de valor académico, cuxos resultados non formarán parte do expediente académico dos nenos e das nenas e que únicamente servirán para comparar os rendementos dos distintos centros educativos do país. Unhas reválidas, polo tanto, clasificadoras, que parten de probas estandarizadas para realizar rankings dos distintos centros de ensino. Unhas probas que, ademais, non aportan nin enriquecen o proceso de ensino-aprendizaxe dos alumnos.
unhas probas destinadas a establecer centros de ensino de primeira e centros de ensino de segunda. Unhas reválidas que non contemplan adaptación metodolóxicas nin adaptacións curriculares para alumnado con necesidades educativas especiais. Unhas reválidas que van a someter a nenos e a nenas de 8 anos a unha presión e a un estrés absolutamente innecesario. Innecesario. Porque non aporta nada ao seu proceso de ensino e aprendizaxe. Unhas reválidas, polo tanto, antipedagóxicas, que ignoran que no noso sistema educativo a avaliación ten un carácter continuo e formativo, e non finalista, como que aquí se propón. A avaliación nas nosas escolas, nos nosos centros de ensino, está dirixida a comparar a evolución do proceso de ensino-aprendizaxe dos nenos e das nenas, a detectar as dificultades de aprendizaxe dos alumnos, pero tamén a detectar as dificultades do profesorado. Non só se avalía o alumno, se avalía o profesorado, se avalía os centros, se avalía o funcionamento do sistema educativo. A avaliación continua e formativa está dirixida a ir establecendo modificacións metodolóxicas para reconducir os procesos de ensino e aprendizaxe. E se fai día a día, non só con probas, non só con exames, senón tamén coa observación directa do profesor e coas entrevistas que fai coas familias. E ademais, a avaliación tamén ten a finalidade de informar as familias sobre o rendemento escolar e académico dos fillos e das fillas, e establecer así os mecanismos de colaboración necesarias entre a familia e a escola. Todo eso xa se está a facer nos centros, todo eso xa se fai nos centros, mas entendemos que sería lexítimo intentar mellorar e introducir melloras nos sistemas de avaliación, pero non parece que esta sea a línea deste goberno. Lonxe disto, o goberno galego implanta unha avaliación estandarizada para poñer a competir entre sí os centros educativos con fins puramente estatísticos. Unha auténtica aberración, porque ademais sabemos que resulta absolutamente imposible comparar realidades educativas diferentes. Resulta imposible comparar un centro da montaña luguesa cun centro educativo dun entorno urbano. Resulta imposible comparar o alumnado e os seus resultados dunha familia de nivel socioeconómico alto co resultados dun alumnado dun centro dunha periferia urbana con familias que pasan por dificultades, por atrancos e que están en exclusión social. Como se poden comparar os resultados e a evolución do proceso de aprendizaxe destos alumnos a través dunha prova estandarizada, a través dunha prova que contén as mesmas preguntas e que espera as mesmas respostas por parte do todo o alumno? Isto é unha visión absolutamente uniformadora e empobrecedora dos procesos de ensino e de aprendizaxe. Trátase, polo tanto, non só dunhas probas antipedagóxicas e inútiles, sino tremendamente discriminadoras. Discriminan o alumnado de xeito claro e evidente. Pero, señor conselleiro, vostedes ademais están a ocultar información á cidadanía. Xa hai comunidades que non van a aplicar esta reválida. E hai outras comunidades que, que as van a aplicar solo en determinados centros piloto. Estes son os casos de Asturias e Euskadi. Polo tanto, xa hai comunidades que non aplican as reválidas e iso explica que vostedes poden non aplicalas. Ademais, vostedes non están informando correctamente as familias, as están enganando. Vostedes ten a obriga de informar as familias de que esta prova é voluntaria, de que non están obligados a facela. Vostedes sabe que as familias poden negarse a que os seus fillos sexan sometidos a esta prova. Vostedes sabe que estas probas non están contempladas na programación xeral anual dos centros. Non o podían estar, posto que os currículos se entregaron e se publicaron unha vez iniciado o curso. E vostedes saben que ninguén pode obrigar a ninguna familia a que o seu fillo faga unha prova externa, extraacadémica e sin finalidade formativa. Sabe que as familias se poden negar. Saben que as familias poden remitir un escrito aos centros dicindo que non queren que o seu fillo faga esa prova. Non teñen nin tan siquiera que non mandar os fillos ao seu centro ese día. Por iso, diante desta situación grave que ten moi preocupada a cidadanía galega, creemos que a súa obriga hoxe dicir aquí a verdad e dicirlle as familias que non teñen por que obrigar os seus fillos a pasar por ese mal trago. Por iso nos traemos hoxe aquí esta interpelación, primeiro para que faga unha valoración do acordo de modificación da aplicación da LOMCE
realizado a través dun acordo bilateral entre o goberno vasco e o goberno central. E, en segundo lugar, preguntarle se ten pensado vostede facer o mesmo solicitar a constitución desa comisión para os acordos bilaterais. Moitas grazas, señor Vázquez.